Pois estamos outra tardiña máis de confinamento, outra tardiña máis de directos. Hoxe voltamos a viaxar ata Cataluña, ata concretamente La Palma, para falar con unhas persoas que coñezo ben, que lles teño moito cariño, que eran as miñas antigas alumnas e alumnos de galego, das aulas de galego de Barcelona. E hoxe compartiramos estas experiencias con todas vós, para que fagades as preguntas que quirades, e sobre todo para lanzar e promover unha iniciativa que lanzamos hoxe, xusto, 31 de maio, para que a Xunta, por favor, examine a todas as persoas que viven fora do país, pues a acreditación oficial do CELGA. Pois a ver se xa está por aquí Máxima e Rosa. Pois non atopo. Pois a ver se Max se conecta xa. Conectamos xa con eles. De que parte de Galicia eres? Eu son, sempre o digo, ainda que a xente despois dime que non o son, eu son de Santa Comba, de toda a vida, só que me criei moitos anos en Compostela, e pasei ali toda a miña vida, verdade. Pero eu son de Santa Comba de toda a vida, sempre vou a Santa Comba, viva Santa Comba, e todo isto. Pois a ver, non sei por que non se están conectando. Cortéis, os cabelos. Era necesario, porque estou vendo os antigos directos que se estiveron facendo, era necesario cortar as barbas. Pois xa que nos conectamos con Max e con Rosa. Boas! Hola! Que tal? Ben, aquí. Para presentarvos, non? Para que a xente saiba con quen estamos falando. Max e Rosa eran alumnos meus alá en Barcelona, de galego, e os dous, iso, son cataláns de pura cepa, de casi cepa, nada, que viven moi pretiño de Barcelona, están agora mesmo desde La Palma, sí. Nada, que tal? Nada, que... Un poquinho nerviosos, Bueno, iso máis ela que a min, É que non estamos acostumbrados a facer esas cosas. Hai que dicir que eles dous comezaron a estudar galego fai que? Ni un ano. No. Bueno, regularmente rollo ir a unha aula e facelo, sin ningún ano. Eu só 6 meses. Pero bueno, o galego le va de lo... ben por dentro. Que conexión tedes co galego? Comeces como? Que conexión tedes co galego? Que conexión teño? Pois eu comecei a ir a Galicia porque tengo ali uns amigos e a primeira vez que foi... Bueno, non foi a primeira vez porque eu foi uns 19 anos ou así, ou seja, unha eternidade. Agora comecei a ir, pois, hai uns 5 anos vou cada ano, enganchoume moito a terra, a xente, a cultura e todo, cada vez que podo, pois vou 2 ou 3 veces ao ano, se podo. E gustame moito. As túas amizades que tes por alá non son amizades así correntes. Ah, para min sí. Claro, pero claro, é moi distintas, pero bueno, temos cousas en común. Pois eu en cuarto de carreira fixen unha materia de literatura e xénero en Galicia, Portugal, Brasil, así. E bueno, fun o único alumno. E nada, pois coa profesora pois tivemos super bo rollo e tal. E fun facer os cursos de galego para estranxeiros no verán, en Santiago. E nada, pois, ali enganchei-me e dende entón, pois, vou todos os anos, bueno, coñecín xente super guai, namorei-me moitísimo de Galicia. Hoxe estades aquí tamén por algo moi concreto, especial, que é que lanzamos hoxe? Pois, a campaña Querémolo. Que se que vai?
Bueno, é rollo, bueno, comeza cun vídeo, non, de, porque, a ver, nós somos estudantes de galego aquí en Barcelona, pero non podemos examinarnos do Celga, non podemos facelo, porque a Xunta non convoca probas aquí en Barcelona ou, bueno, alén de Ponferrada, non? Cousa que é inxusto, porque aquí sí que podes facer exames de italiano, de alemán, de tal, pero non de galego. Entón, rollo, o galego é unha lingua normal, como calquera outra, entón, polo tanto, sí que debemos ter a posibilidade de facelo, non? De poder acreditar o nivel. Sí, totalmente. E claro, a mí ir ata Galiza está guai, é unha pasada. Eu creo que todas as que estábamos na aula non teríamos problema ningún, pero que tamén se fai difícil tanto economicamente, porque se non tens pasta para comprar un billete de avión ou bueno, un aloxamento por ali, pois non poderás nunca acreditarlo, non? E logo tamén está que convocan como moi pouquiño tempo previo de aviso cando cairá xusto o exame, porque te dicen, cairá en xuño, pero que día de xuño, señor, sembra. Claro. Pero Claro, é do rollo bueno. que convocan con super pouca antelación e cando convocan, claro, ti non tes marxe de maniobra para mercar os vós, entón, porque se os mercas con 15 días de antelación, pois xa sae, pois rollo 200 euros e quizáis eses días pois non podes facer la planificación para ir eses días a Santiago, non? Onde sexa, No, non? non é Dime, doado. Dime. Sí, No, dime. que non é doado, que é un problema realmente. Claro, pero non só polo prezo, é pola infraestructura e a conciliación coa nosa vida persoal. Eu lembro-me que Alberto, que tamén é alumno de galego, lembro-me que el unha vez matriculárase, fixera todo o trámite para ir, e xusto cando convocan a plaza para, bueno, as probas, resulta que o pobre home xa, bueno, tiña un compromiso de edade moito tempo e non puidera ir. Non vamos a decir, non sei, creo que Alberto está agora mesmo vendo directo, non vamos a decir que compromisos nin as trabas que fixemos, bueno, os axustes que fixemos para conseguir a proba, pero sí. Vou-vos mandar algunhas preguntiñas que vos mandou a xente. Cal credes... Ah, bueno, porque tamén hai que explicarlo, vos sodes filólogos, isto está moi ben. Cal credes que é un factor chave para que o catalán sexa máis estudado ca o galego? Uy, comenzamos Sodes filólogos, tedes que ter moita metralla aquí para soltar. iso rosa. A ver, por que o catalán é máis estudiado que o co galego, non? É esa pregunta? Sí, Vale. máis ou menos, sí. Eu creo que hai máis facilidades. E máis facilidades por parte das institucións de aquí a que o catalán sexa máis extendido e dan máis facilidades para o ensino, o estudo do galego e tamén para acreditar os seus estudos, non? Tamén, a ver, es que hai moitas cousas aquí. Eu creo que dende a administración catalá, dende que acabou o franquismo, pois deuse moita importancia e moito valor ao uso do catalán, tomou unhas medidas pois que agora mesmo non son as mesmas que en Galicia, ou por exemplo, pois no ensino nas escolas, que é a lingua vehicular, e tamén a lingua de administración. É dicir, que creo que hubo un esforzo para que o catalán fora apto para todos os usos, que creo que é moi importante para unha lingua. Sí, eu, por exemplo, que bueno, acabei en Cataluña, pero antes de saber que iba a vivir en Barcelona, xa sabía catalán en Galiza. E iso foi grazas a que as institucións como Ramón Llull, pois teñen profes de catalán na Universidade de Compostela, permiten que quen queira, pois, estude catalán, acredite catalán, bueno, lle dá valor á lingua, que é iso que se está reclamando, non? Sí, hay una red bastante amplia de estudios de catalán estranxeiro, tamén na península, ¿no? Hay moitas universidades que fan os cursos alí.
Eu fun, por exemplo, a facer prácticas a Sardeña, a Universidade de Sassari, e ali hai estudiantes sardos que o fan. Sí, bueno, é que así, claro, que se lle dá un valor á lingua. Eu, por exemplo, todas as persoas que coñezo, pues eso, na cidade de Barcelona, hai unha facilidade para estudar catalán brutal, non? Creo que non hai que pagar nada, creo que pagas un libro que son 15 euros ou así, que che dura todo o ano. E xa está, hai aulas de balde. Joder, casi, así que sí que mola. Non sei se contar anécdotas de da clase. Uy. Por exemplo, podo contar para que a xente gusta o salseo, sabes, isto galego e la normalización está moi ben, pero a xente quere salseo. Eu, por exemplo, podo contar como viñeron estes dous elementos o primeiro día a clase. O preferirías contalo vos. A ver. Es que eso Maxi. No, porque bueno, todo comeza porque bueno, son amigo da filla de Rosa, ¿vale? Nada, bueno, pues comenzamos a falar, tal, ostras, eu quero estudar galego, eu tamén, tal, no sé qué, bueno, pues apuntámonos ás aulas de galego na aula de idiomas. E nada, pues quedamos o primeiro día, pues típico, ¿no? Antes da clase, pues así non vas só. Tomamos unha cervexa, despois outra, e bueno, pois chegamos un pouco bébedos na primeira clase. Falamos super ben galego ese día. Sí, fora que, é verdade. O resto do día. Pero o primeiro día, sí. E que eu pensei, jolín, que alumnos máis alegres teño, sabes? Que chicharro, que... Iso sí, alegría sempre. No, a verdade é que pasámolo moi ben nas clases, Hai un bo rollo entre nós e con vos, contigo e con Alba agora, pois moi bon rollo, a verdade. Sí, tanto os profes como os bueno, as compañeiras son super guais. Xustamente unha cousa que engancha de ir estudar galego nestas condicións, digamos, tan minorizadas, non? Porque é unha cousa super especial. Coido que é o único centro onde se pode estudar galego de toda Cataluña, xa non de Barcelona. É moi guai, porque somos poucos, pero bueno, o bo rollo e tal é super guai. Bueno, está tamén a universidade, xa, pero só a carreira de filoloxía galega que está xunto cos estudios portugueses. Portugueses, sí. E agora volven a facerlos a... Na UB, non? No. Leoi. A Leoi. Sí. E xa está. É que conste... Que, pois, eu non son filólogo, sabes? Eu non teño ese tema para dar aulas. Por iso, cando... Ai, Dios mío, non sei o seu nome. Amiga que temos en común, Rosa. Ah, Carolina. Carolina. Cando Carolina pediu aulas en galego ali na cidade, eu non fixen aulas de galego, eu fixen aulas de cultura galega. Que tamén se iba a falar galego, pero íbamos a falar de eso, de un pouco da cultura galega. E a idea era esa, non? Coller a xente que quería aprender galego, metela de golpe na comunidade galega, que é xigante en Barcelona, non sei se por sorte ou por desgraza, hai moitísimos galegos e galegas, bueno, que creo que mesturándote coa comunidade galega acabas aprendendo galego. Non por ir a clase, senón porque ao final acabas indo ver o que arde, indo ao magosto de non sei onde, indo a paparota de non sei a quen, e ao final acabas eso, aprendendo galego a forza. Pero iso está moi ben, porque lingua e cultura é a mesma cousa, non poden separarse. Entón está moi ben. Carolina foi a primeira que propuxome a min facer estudos de galego, no sei o momento, non? Claro, era cando acabábamos a carreira de filoloxía catalá, xustamente, en aquel momento eu dixen, buf, eu non podo, non? Pero quedoume as ganas de coñecer a lingua. O próximo ano. Iso di el. Hai que decir que foi Carolina que me propuxo fazer estas aulas, e foi Carolina a primeira que non foi a estas aulas nunca. Xa, porque eu estive a punto de apuntarme hai 3 anos, pero o horario era un pouco complicado para min, que non vivo en Barcelona, non?
era un pouco tarde. E por iso estiven atrasando un pouco os meus estudios de galego, ¿no? Ata que él... Ata que vin eu a facer díxome, presión. Sí, sí, foi así. Despois de tres años de pensalo, estou agora nas aulas, ¿no? Pero comecei lendo, ¿no? Lendo libros hai un ano e comecei deducindo un pouco a gramática a partir da lectura, que tamén é unha forma de aprender. Preguntan referencia coa sociedade catalá, cal é o coñecemento do galego e da nosa cultura en Cataluña? A ver... a ver, toda xente, bueno, realmente diría que moi pouco coñecemento directamente. É moi pouco, a ver, agás os reductos, non, que evidentemente hai grupos moi fortes, non, de cultura galega aquí en Barcelona, pero tens que coñecelos. Senón o coñecemento, digamos, da cultura galega e da lingua galega é moi pouco, moi pouco. Realmente sí, na Universidade de Barcelona estúdase, na Autónoma estúdase, pero sí, sabes que hai unha cousa que se chama galego, pero porque un día na clase de lingua pois dá as linguas de España, non? E xa está. Basicamente iso. Entón, se ti queres estudalo, se ti queres, digamos, entrar na rolda de galego, pois podes facelo, non? Porque hai moitos grupúsculos, non? De non? A CGB, aos grupos de Pandeireta e tal, pero realmente o coñecemento é nulo. Supoño que é o mesmo, que non sei, de Cataluña e da realidade catalá na Galiza, non? Pero agora, Max, está en un proxecto moi interesante a favor da lingua galega. Bueno, sí, porque... Bueno, podes contar ou... Sí, tanto. Bueno, porque eu son profe de secundaria, bueno, levo xa 2 anos, tampouco non é que teña tanta experiencia, pero bueno, eu son profe de secundaria de lingua e literatura catalás, e o ano pasado tiven a oportunidade de ofrecer unha materia optativa, rollo, bueno, no cómputo de materias destas, no, de libre configuración de bacharelato, no instituto onde estaba o ano pasado. Entón, eu decidín, pois mira, eu acababa de volver de Galiza, e dixen, bueno, pois vou facer lingua e cultura galegas. Entón, descubrín que había un proxecto dirixido pola UB que se chamaba Proxecto Galauda. Entón, a partir diso, pois o que fixemos foi retomalo, non? E agora estamos en vías de redactar o currículo de galego como lingua estranxeira para a educación secundaria catalá, e que cada instituto poida, en función da súa configuración de materias, escollelo, e se hai profesores que o poidan facer, pois que se faga, non? E mesmo estamos así tamén para difundir a lingua e para difundir a cultura, non? É moi guai porque estes currículos, non? Que xa se facían antes, acababan cunha viaxe a Galiza, cun intercambio con escolas que mesmo ofrecían catalán na Galiza, ¿no? Entón, era unha cousa, unha experiencia moi guai. E, bueno, estamos nisto agora. É guai, é guai. Ese proxecto mola moito. Vou vos lanzar outra preguntinha. Por que decidiron estudar galego? Vos comence tú? Pois un pouco por lo que dixen, ¿no? Porque, bueno, porque vou a Galicia e unha das cousas que máis gustame cando vou ali é oír falar galego. Porque eu creo que é a cousa de máis identidade que ten Galicia, aparte pois da súa xeografía, da súa cultura, das súas tradicións, pero todas son, creo que basanse na lingua, non? E bueno, como tamén creo que hai un paralelismo entre a miña lingua propia e a galega polo contexto no que vivimos, non? Pois interésame tanto como a miña, porque é unha lingua minoritaria, as dúas son as linguas minoritarias e minorizadas, que iso é máis delicado aínda, non? Entón, como gustanme as linguas e en concreto as linguas minoritarias, pois non tive dúbida de apuntarme ao galego, porque gustame moito falar, porque creo falar galego cando vou ali, que o fago como o fago, perdonade, pero
Bueno, creo que é unha forma de integrarse máis e de coñecer máis de fondo a xente e a cultura de alí. Se agora vos dixeran, hai unha praza de filoloxía catalán na Universidade de Compostela, marcharíades para alo? Eu xa o fixen. Sí. xa intentei gañarla. Pero, sí, sí, era para un ano ou tres, e gustaría moi moito facer galego ali, ai, catalán ali, pois, mira, por iso, por compartir as experiencias das dúas linguas, que creo que hai moitos paralelismos nelas. Pero ti tes que contar os motivos. Okay. Ah, bueno. No, é porque, bueno, cando fun aló, eu non sabía nada de Galicia, non coñecía nin a lingua, nin nada. E, bueno, cando fun aló, pasei no super ben. Santiago é brutal, de día, de noite. É verdade. Ainda que teño que dicir que cando fun aló, era a miña primeira vez na Galiza, non? Os tres primeiros días comezou a chover e foi como rollo, onde estou? E claro, foi en xullo, non? Aquí un sol, bueno. E nada, non, entón, bueno, foi moi guai e tal a estade, dixen, ostras, non? Se temos que ser, digamos, bueno, temos que ser militantes, non? Na causa da diversidade lingüística e todo o tema, que, bueno, non explicarei. Evidentemente, aprender galego é o mellor xeito, non? Xa non de conservalo, porque as linguas non son pezas de museo, senón de mantelo, non? É unha lingua manténse cando digamos, tía falas, tía sabes, non? E sempre que vas ao sitio, pois, aproveitas e fala, pero tamén cando, por exemplo, aquí en Barcelona topas un galego e falas de galego. Eu, por exemplo, pais que son galegos das miñas alumnas, eu falo lles galego, eu teño feito entrevistas en galego, non? A ver, dentro das miñas posibilidades, non? Pero, sí, sí. Bueno, por cuestión, básicamente, militancia lingüística, non? E de supervivencia. E tamén de contraposición a globalización e a homoxenización dos Estados-nación, claro. Que bo, que bo. Que me alegra moito vervos outra vez, de falar disto. Que, bueno, temos que confesar que moitas veces as mellores aulas comezaban despois de rematar a aula, íbamos de cañas, e aí, aí comezaban as aulas de verdade. Era onde aprendíamos máis, eh? Grazas, Max. Bueno, no, non, pero era máis... Bueno, as clases son distendidas, pero claro, cando estás con birras, xa non hai filtro, non, a hora de falar, que pode que na clase corte máis, que non cortaba, pero... Creo que sí, a vos non vos cortaba nada. Bueno, bueno. E se non sabes unha cousa, pois inventas, e xa está. Eu que fago cuca catalán, eu cando non me sigo unha palabra en catalán, collo a palabra en galego e lle quito a última letra ou fago así como unha entonación tal, así. Eu neses momentos fago o mesmo, pero claro, podes cagala bastante. No, porque, no, a ver, enténdese, sí, sí. Enténdese, xa está, ¿no? Enténdese seguro, non? Pero, puf. Os erros son, buf. Eu, ademais, sempre dixen que claro, como o castelán, o catalán e o galego ten moitas similitudes, penso que o galego, para min, ten palabras que semellanse ao catalán e outras que semellanse ao castelán. Entón, probo sorte, non? Por exemplo, se eu quero dicir que unha cosa está limpia, non sei se dice limpa ou neta, como en catalán. Entón, probo sorte, ¿no? Entón, digo, neta, podo cagala, o digo, limpa e acertoa. Pero, bueno, é así. Pero creo que hai que lanzarse, non a falarlo, porque senón comerse a vergoña. Porque senón non hai maneira. Tomando un pouco de alcohol axuda, evidentemente. Claro. ¿No? Oxe, temos aquí o licor café. Bueno, xa non teño, pero... Mima. Que antes estaba falando catalán cunha persoa, claro, estaba falando e eu preguntei, vagabundo, claro, sustituindo será vagamón, e dime, no, vagamón non existeis, rodamón, ah, pero que ninguén o di, creo.
O que? Rodamón. Rodamón, sí. Sí, sí. Non persona sen sostra. Sen sí. Sostra, no? O captaira, piruleira. No? Sí. E que sabes sí, sí. Que agora que traballo con moi preto de xente catalá, e xente que coñece desben, que tamén fui profe na, por aí, que agora utilizo palabras que me que ensinabas ti. Eu non xa non digo dasda, dansaca. Ya, dansaca. Dansaca. Max é experto en utilizarla. Bueno, a ver, para ser puristas... Eu non a uso. Ah, eu sí, dansaca, é precioso. Dansaca, é unha cousa super arcaica maravillosa, sabes? Eu podo utilizarla para escribir, ás veces, no, pero ten, non ten para falar. Ten unha razón de ser, ten unha razón de ser. A ver, dans, o sea, desda está aceptado en catalán, vale, normativo. Que pasa que só as linguas satélite do castelán teñen o desda. O galego ten desda ou dende. En portugués ten, catalán ten. Bueno, pois se hai unha expresión máis, digamos, en xebre, pois usámola e así, está, dansaca, toda a vida. Vale. E queda máis culto. Queda genial. A xente olla para ti rollo super con extrañeza, non? Pero bueno. Antes estivo Paula de Brasil Carrapa, trombonista. O que toca un trombón é trombonista. Sí, trombonista. E deixou unha pregunta. Que, bueno, hai unha sección dentro destes directos que a persoas que veñen ao directo deixan unha pregunta para a persoa que ven mañán ou o próximo directo. Deixan unha pregunta que é vos que preferides, Colacao ou Nesquik? Colacao. É un Nesquik. Como no? No, porque máis, bueno, de feito aquí preferimos cacaulat, eh? Claro. Aquí vale, cacaulat. Claro. Eso sí, pero non é o mesmo. Pero bueno, é un Nesquik porque é máis doce. É o cacaulat porque os grumos son xeniais. Non se disolve tan rápido como en Nesquik. Que pregunta deixarías a persoa que veña a semana que ven? Ostras. Aquí, no, eu non, eu, a ver. ¿Quién é? ¿Podemos saberlo? No. No. Vale. Ah, pero que estas cousas non as tiñamos preparada, a ver. Como ninguna. Bueno, ni, como nada. rollo, ¿quen vai ser a primeira persoa que verá despois do confinamento? Por exemplo. Ben, dile a ti. Que cal será a persoa que verá que virá despois do confinamento? E por qué? Bueno, por claro, qué? Pero xa están desconfinados solo claro, en Galicia. Claro, es que estamos noutro chip. A ver. Bueno, quen foi? Vale, quen foi? Quen foi a primeira persoa que viu despois do confinamento? É que fixo con ela. Para engañar Salcedo, a ver. E por que escolleu ya? Por que escolleu, non? Porque quizáis é moi boa facendo que fixe. Bueno. Vale, a pregunta é quen foi a primeira persona que viu despois de desconfinamento e que fixeron xuntas? Iso é. Justamente. Quizáis non fixeron nada, as veces, a ver. Nada, seguro que no. Bueno. Non sei en que estabas pensando vos, pero o mellor foron dar un paseo ou tomar un café. No, un squid, no, sí, tomar un claro. Squid. No. A xente moi mal pensada, eh? Que cada un o colla como queira, no? Aquí na Palma son super mal pensados. Te digo eu que en Corbera moito máis. Mira, veamos. Bueno, para a xente que nos está escritando, hai unha rivalidade local tremenda entre La Palma e Cervera, Cerveró. No, Curvera. Curvera. La Palma de Cervera. Estas dúas persoas, unha persoa de La Palma e outra da Curvera. É dicir, estamos vendo algo inaudito, pero... Son dos povos veciños. Separanse por 5 kilómetros. Sí. E xa está. Pero creo que no fondo, aínda que... Que, bueno, que, no, no, que hai porque... brincadeiras con sí. Iso, no, queremonos moito, eh? Creo que sí, creo que sí. Que notase, non?
Sí, sí que Hay se nota. simpatía, hay simpatía. Sí. Entre los dos povos. O Pues aldeas. pues un millón. Ahora imos con Mar, que outra compa das aulas de galego. Non sei se Mar está vendo directo. Mar, estás por aquí. Estás vendo este directo para conectar xa contigo. E que se mire que xa, pues xa vamos directo. E nunca mellor dito. Ah, mira, la está. Pero bueno. E vos, que tal vades eso de estar na fase 1 de momento? Ben. Ben, home, mellor que na fase 0 e medio, non? Pero é mellor que na fase 0, pero... Pero bueno, é que tampouco non cambia tanto. Sí, no. Podes estar na casa con xente, non? Pero, a ver, que realmente... Na próxima semana que teóricamente temos que pasar a fase 2, no, mentira, a seguinte temos que pasar a fase 2, non imos pasar, porque xente está saindo ás rúas en ton nin son e fai o que quere, no? Ya, ya. Eu tamén me quedo aquí na fase 1 a 15 días máis, non? Pero bueno, podría ser. Bueno, para mí non foi moi duro o confinamento, porque claro, como son dun pobo de menos de 5.000 habitantes, entón, todo foi un pouco máis laxo, non? Hai moitas leiras, podíamos ir ás leiras, falar coa xente, cos veciños das leiras, creo que iso axudou moito a no, durante o confinamento, non? Xa, é que a Horta da Rosa, onde hai uns calçots super ricos, sí. Máis que recomendado... creo que dou a vida neste confinamento. No digas moito porque invita a todo mundo, sí, que estea aquí, ¿eh? Iba a dicirlo, estades todos invitados. hai que organizar o festival ese que estiñamos programado na Horta de la Rosa con cantautores galegos. Sí, claro. Bueno, este verán, porque moi lonxe, alén da Palma non podiremos ir este verán. Xa, pero tampouco podrán vir. No. É un pouco complicado, pero eu creo que en febreiro que é o tempo de calçots, poderíamos pensalo, non? Pois, pues, mellora cousa do coronavirus, montamos un festi en La Palma, un festi gallec a La Palma. Sí, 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 sí. Intercultural, bueno, galego-catalán. Sí, estaría moi ben. Pois, sí. Deixo, vou xa camar, e nada, un millón pois, por prestarvos, é unha alegría sempre vervos, mañá nos podamos ver en persoa moi, bueno, a xiña. Iso espero, e con sí. Todos os amigos de Galiza. Claro. Que teño moitas ganas de velos, xa veremos cando podemos ir. Pero... Bueno, xa temos arranxado mesmo a idea de como iremos este verán, eh? Xa que todo mundo que se prepare, porque... Que desembarcamos. Pues nada, una aperta grande a todos. É moitos bicos. É bicos. Un bico grande. Chao. Chao. Pois agora seguimos co alumnado das aulas de galego. Agora toca o turno a Mar, que diría que xa está por aquí. Mandamos o convite. No estoy seguro, pero creo que viajaremos hasta Figueres, pueblo donde estuvo aquí el señor Dalí. ¿Qué tal? Hola, buenas. ¿Dónde estás? Ah, estoy en la casa de los meus avós, a La Escala. La Escala es a costa de Girona. Sí, a l'Empordà. L'Empordà. Bueno, Girona provincia, però... Que estava fent deixar broma de Figueres, el millor poble de Catalunya. Home, però hoxe non estou en Figueres, però tamén està ben La Escala, és a l'Empordà. Què tal por aí? Pois ben, non sei, quedé coa família, xa que agora podemos facer reunións e todo iso, así podemos xantar xuntos, está ben, para cambiar un pouco, sair da casa. Pois, estábamos antes falando iso co Max e coa Rosa, estábamos contando como eles, pois eso, vivían o galego, como se introduciron no galego, e ti, como vives o galego e como acabaches iso estudando galego? Uf,
Eu non teño conexión co Galiza como outros da clase, que sí que teñen familia ali, pois van bastante. Eu coñecín a unha rapaza na universidade, que é da Coruña. Fun a Coruña dúas veces por San Xoán, porque ela convidoume a min e a outros da clase. Pois estivo super ben, porque a festa pois moi guai, pero en realidade eu creo que a música sobre todo foi o que me convidou máis a interesarme polo galego, porque eu escoito moitísimos grupos cataláns, valencians, das illas, e logo pois comecei tamén a escoitar en euskera, en galego, e gustame moito escoitar música deste estilo. Non sei, a música galega chamoume a atención e pensei, pois, gustaríame entendelo mellor e falalo tamén, e, pois, basicamente creo que é isto. E que grupos recomendarías ti que che gusten galegos? Eu os primeiros que vin a Cataluña, porque non fun alí a velos, foron os daqui da Ría, porque son os máis coñecidos por aquí. Creo que o cantante a súa nai é da Sabadell, entón pasan bastante os festivais. E logo tamén pois vin, non sei, os típicos de ZR, a Nau tamén, a non sei, e tamén pois es que son os típicos, non sei. Pero tamén pois agora escoito máis pois Ses ou Guadi galego e tamén escoito as cancións do Xabarín, porque parecenme super guais. Sempre que atopo alguén que é galego, bueno, non moita xente, pero algúns, din, bueno, non sei, falamos disto e dinme, oh, a min gustame moito esta canción do Xabarín, e logo pues, a busco e agardo, porque penso, pues, será boa. E vos no Super 3 tiñades isto tamén, o de cancións de Super 3? Sí, é que, sí, tiñamos, eu tiña en casa do Club Super 3, no coche, e sempre os escoitaba, pero é que as cancións do Super 3 eran bastante diferente, porque eran feitas como, bueno, en realidad tiñan unha coral de nenos que cantaban, cativos que cantaban e facían as cancións, pero en galego son como grupos típicos galegos que fan as cancións e pareceme moi, non sei, como moi boa idea. E son bastante menos, eu creo, dirixidas para cativos, porque as típicas do Club Super 3, pois non sei, falan de amizade, o amor, sí, que o almorzo é o máis importante do día e cousas así, como máis de centrabas polo cativo, pero os da Club Xabarín atopas algunhas cousas que dis isto non, pero parecenme super guais. E que canción do Xabarín che gusta máis? A que me sorprende, es que agora vou dicilo mal e vou quedar fatal, pero creo que a que me sorprendeu máis foi o Cristán de Bazán, chamas, coche. O San Cristán de Bazán. Sí, esta. Esta é o Xabarín, non? No? Eso estaba mirando, sí, coe. É o eo, verdade? Ah, merda, acabouse má batería no ordenador, me cago en la mar. Joder, macho, bueno, da igual. Bueno, sí, esta canción. Porque pensei, esta canción non é por cativos, pero parece que tenía, a verdade. Non. É que agora que penso sí que é certo. Por exemplo, a de... como é que chamaba? Non todo o que parece amigo. Sabes que é? Sí, tamén. É un neno de iso e de... Yeah. Que está pasando? Sí. Qué bueno. Pues sí. Voy a mandar alguna preguntinha, no sé si repetir. Claro, esto son preguntas, creo que están haciendo preguntas. Bueno, claro, que son preguntas que fan para saber cosas sobre cómo examinarse de galego, pero en otros sitios. Son preguntas. Pero bueno, ¿puedes decir alguna que le mandaron a él? Bueno, que les pusieron a ellos también. Cal crees que é o factor chave de que se estude máis catalán que galego? Pero isto xa o responderon super ben, Rosa explicou, non? É que non sei tanto como a eles disto. Dime. Non, pero sí, eu creo que o factor chave son as institucións, sí, dende
dende o pues dende a Generalitat, a lingua é unha cousa que tense moito en conta, aínda que bueno, teñamos as nosas cousas, pues a inmersión lingüística é chave, porque pues eu teño moitos amigos que non son cataláns da familia, digamos. O sea, eles sí, bueno, sí que son porque viven aquí, pero se non fora pola escola, pues non falarían catalán. E isto é super importante porque a lingua daqui é o catalán e cando vas a topar traballo, pues tens que sabelo. Non sei, eu creo que é importante porque en Galiza fanse moitísimas cousas polo galego, pero eu creo que se tiveran axuda dende as institucións, pues aínda sería moito máis, bueno, sería moito mellor, non? Todo, como terían máis forza, por decirlo así. Sí. Totalmente. Pero, vamos, eu quero facer unha pregunta que ten a España en vilo. Os nenos cataláns, aparte de catalán, saben falar castellano e outras linguas? Pues claro, como non van saber? A causa de ti estudas en catalá na escola, pero ti tes moitísimos inputs en castelán durante toda a túa vida, porque ti sí que tiñamos, por exemplo, o Club Super 3, que era en catalá, de buxos, pero tes moi, o sea, a maioría dos canals da televisión son en castelán, xa, só por isto, xa o ves que... que eu, pois, falei castelán, pois, na escola, e non sei, non moito máis con... non sei, cos meus amigos, aínda que sexan de familias que coas familias falen castelán, pois falamos en catalán. E logo, pois, aínda isto eu falo ben o castelán, non teño ningún problema por entendelo. Eu lin moito en castelán tamén cando era máis cativa, pois o fixen na escola, teño moitísimas relacións co castelán no día a día. Aínda que, pois, coa miña familia fale catalán. É que é triste porque creo que claramente esto fa non por temas políticos, non? Para sí. Atacar a Cataluña, pero bueno, é terrible. Bueno, xa falamos antes, non? Porque estamos facendo este directo, pero si podemos recalcalo, a campaña que saiu hoxe. Sí, pois a costa clase falamos un día de que gustaríanos ir a Galiza para facer o examen ali, pero logo tamén saiu a cousa de plantearnos por que non podemos facer o examen aquí, que sería moito máis sinxelo para nós, porque realmente, pois, no xuño, normalmente é o xuño, e pois tes outras cousas que facer, ou non sei, eu traballo, non sei se podo coller os días, e tes que preparalo tamén, porque pois vas facer un examen. E todo isto son condicións que se ti non tes unha data clara para o examen, pois non axudan a que ti decidas facelo. E se tivéramos pois, o examen aquí en Cataluña, sería todo moito máis sinxelo. Queremoslo en a campaña que pide isto, justamente, pois que a xente poda como é, a facer o examen de galego, non só en Galiza, senón tamén noutros sitios. Uh-huh. Sí, basicamente isto, non? É como decían antes, que pillar un voo con 15 días de antelación é caro. Sí, tens que cadralo todo coa túa vida, tens que atopar un sitio para dormir ali, non sei, son moitas cousas, a nos gustaríanos moitísimo facelo, sempre falamos de facer a excursión a Galiza, facer o examen como excusa, pero tamén porque realmente pois, é unha cosa que disti, estou cada terceira feira falando galego, estudando, non sei que, eu gustaríame moito pois, poder facer o examen e dicir, mira, teño este nivel, está ben, como complemento. Demostrar un pouco tamén pois, que realmente pois, podemos facelo. Que a excursión sigue en B. Excursión sempre. As colonias... Se está aquí o Max reivindicando a excursión. Max coa viaxe. Pero hai que... Ahora, co tema do coronavirus, vai estar difícil facelo este verán,
Pero, para o verán que ven, como o tema do coronavirus este a ben, colonias da Gallec a Galicia. Home, eu apúntome agora mesmo xa. É que eu quero ir, ademais, eu fun, pero tampouco, non sei, non visitei moito, coñecín moito, pois gustaría a mí ir, de verdade, voltar, non sei. Falar moito tamén, aproveitar. Que visitarías ti? Que? Que zona te gustaría visitar? Es que só vin, en realidade, Coruña, Santiago, xa. Bueno, Ourense. Casi, sí, pero super rápido. É que non viven tempo. A mí gustaríame visitar, xa si tamén apúntase as colonias, a visitar todo. Porque, yes, non sei... Yes. Chamame, Jessica, no, está pedindo tamén colonias. É que o temos falado dende fai moito tempo e o coronavirus cortou totalmente o plan. Horrible. É que... É que esta campaña do querémolo, non iba a lanzarse agora, xa, iba a se lanzar antes, pero hai cousas que primaban máis, non? Que a saúde da xente e a situación que estábamos vivindo que esta. Pero bueno, agora xa estamos un poquinho mellor e xa se pode reivindicar. Pero bueno. Sí. Pues sí. Por aquí, Max, di os canóns do SIL. Joder, para facer a foto. Oh, a foto. Podemos contar o debate que houve para facer o vídeo? O vídeo. Claro, é que eu estudei diseño gráfico, logo temos a Violeta que fixo audiovisuais. Entón, Violeta controla do tema. Max, que é super fan de... do paisaxe de Galiza, dicía, imos ter que poñer fotos así xigantes detrás e nos falando diante como, a mí gustame non sei que, bueno, como máis broma, bueno, non sei se era broma ou non, Max, pero non era broma, non era broma, pero logo pois dicimos, como, facelo un pouco máis serio, porque o tema vale para facelo serio, pois ao final non. Decidimos, pues, facelo máis sobrio, non sei como dicilo. Pero que quedou ben, creo eu, bueno. Sí, eu, a min gustame como quedou, Violeta o fixo super ben. Sí, sí. Eu creo que o máis importante foi o do escribir a mensaxe, que fixemos unha clase, todos como dicindo que exactamente era o que queríamos contar. Creo que explícase bastante ben a nosa situación de xente que lle gusta o galego e que, ademais de gustarlle todo o que ten a ver con Galiza, cultura, e que lle gustaría moitísimo viaxar ali tantas veces como poida, pois, ademais, pois, tamén queres, pois, ter a oportunidade de facer o examen e de demostrar o teu nivel. Sí. Claro, estuve revisando estes días antes de lanzar que todo estuvera ben, tal. E cada vez que vio vi, joder, macho, que parece que de Ómnium Cultural o sabes, como sí, muy sí, profesionado. Sí, co Ómnium Cultural, sí. E iso que decías, sí, que agora que a mensaxe está moi ben lograda, é dicir, que este é un bo traballo. Eu creo que sí, entre todos o fixemos ben. Como curto, pero conciso. Sí, totalmente. ¿Qué preguntas tenía que lanzaran antes? Claro, que estas preguntas que mandan non son para facer, porque... Xa, de... Unha pregunta é, ¿sabes onde se pode acreditar catalán en Compostela? Sí, o sabes, non? Pero eu non. Mandaré yo por privado, pero... Joder. Bueno, vou a chefe da pregunta que fixo Paula, trombonista. ¿Coñeces a Brasica Rapa? No. ¿A Lisca? Lisca é rollo do teu rollo, Pois mal que non coñeza. Vou ter que buscar. É que Lisca, a mí é porque non chegaron a Cataluña ou que for, pero... Claro, eu aquí teño unha cousa, é que eu quero máis grupos galegos en nos festivais aquí, que non pode ser. Temos que ter máis. Porque a mí me encanta, o sea, eu vou os concertos como casi se fora galega, porque de verdade, encantame. Pero
sempre son, non sempre son os mesmos, pero algún repiten bastante e penso, ai, eu quería máis diferentes, como para desfrutalos tamén, pero... Os managers dos grupos galegos están vendo agora este directo, están... Que veñan. E que lembrome o concerto, lembrome, entre aspas, do concerto de Nao. Pois foi super guai. Foi super guai. En plan... Que ti máis fomos a máis concertos ou non? Só foi o concerto de Nao? Sí. Eu... O de aquí da Ría... Non, porque, a... no, era o ano anterior ao meu, creo. Non? Sí. Eu non estaba nas aulas. Seguro? Seguro. Porque senón estaría ali, que non ten sentido. Pode ser, pode ser. Eu creo que non. Non, non estaba. Pode ser que comezaras uns meses despois, ti. Bueno, para a xente que está vendo, nas aulas de galego tamén imos a festis, concertos, catas de licor café... E facemos o Día das Letras Galegas. E facemos o Día das Letras Galegas. É verdade, é verdade. Este ano pouco. E que o Día das Letras Galegas en Barcelona mola moito. É moi guai. Bueno, eu só fui unha vez, pero... Bueno, a miña primeira. Podes contar como celebramos as letras? Ah, sí. Bueno, a ver que o Steven... A min gustoume que fixemos o día antes unha reunión cos todos os estudantes de galego, os dous grupos, e logo estivemos falando e buscando textos en galego ou algo para ler o Día das Letras. E como no Ateneo teñen a biblioteca... Sabela Labraña, de galego, pois ali atopamos bastantes textos diferentes, cada un escolle un. E o Día das Letras, pois ven toda de xente, moitos galegos, pero tamén brasileiros, e xente, non sei, aleatoria tamén. E, veñen a escoitar como recital que fan os alumnos, e tamén pois, fanse outras actividades relacionadas, por exemplo... os do teatro fixeron unha representación, bueno, como é, unha lectura... Sí, xa era unha improvisación entre o público, podíamos... Sí, exacto, sí, como improvisación e así, pois creas moita comunidade, en realidade, moita xente que non está Galiza, non pode celebrarlo ali, pois tes un sitio para, ainda que non sexa o mesmo, pasar o Día das Letras Galegas, pois con galegos, e... pues con literatura galega. A ver se bueno, a Academia moveu a data, non, para outubro, se non me engano, va a facer un día atrás en outubro. Non sei se poderá facer, pero bueno, podes argallar algunha cousiña para facer putres por Barcelona. Pues sí, estaría ben facelo. Estaría moi guai. Vou a fazer a pregunta, iso que fixo Paula, que prefires ti, se Nesquik ou Colacao? Ah, Colacao. Sempre. Eu estive bebendo Nesquik toda a vida, porque o meu pai prefire Nesquik, pero cando eu fun... Adulta? Adulta, decidín que na miña casa, Colacao. O club do Colacao Medra, igual que o club da Filloa... Que pregunta lle deixarías ti a persoa que veña? Porque, claro, a persoa que vai vir o próximo día vai se comer dúas preguntas, pero bueno, que se vai facer? Xa sabes, Max e Rosa puxeron a de a quen biches e que fixeches coa primeira persoa do confinamento? Típica. Xa, non sei, será galega a persoa, non supoño. É que non has moitas pistas, Carlos. É que non sei que preguntar. Eu pensei, pois, xa que dixen que quería visitar Galiza, pois preguntarlle o sitio que recomendaría ir sí ou sí, dali. Pero que non sexa típico, un que sexa guai. Especial. Porque, non sei. Vale. Pois apuntado queda para a próxima persoa, que será o sábado que ven, se non hai desgracia. E nada, Mar, un millón tamén a ti por prestarte obrigada
Sí, casi. Porque no, non contabas co directo. No, no contaba. Nada, un millón tamén por estar neste directo. Estive vendo que creo que toda a clase tamén estivo conectada ao directo. Sí, si sí, os vi todos aquí comentando. Creo que andan por aquí. Se está desayunando por aquí, mandade, no sé, un corazón azul. nada, un millón tamén eso, por pasar este anequiño con nós, por falar con nós. Tamén un placer vervos outra vez, ainda que sexa virtualmente. Bueno, non está mal tampouco. Ovalla poda ser con birras en algunha praza de Barcelona, pero non faltará tempo. Non, eu creo que non. En pouco imos estar todos na Leira da Rosa. Sí! No festi galaico catalá da La Rosa. Non queda mal, eh? Festival galaico catalá de La Rosa. Da Rosa. Pois un bico tamén para Jéssica, que anda por aquí. Nada, iso, un placer falar de novo con vos. Espero que nos vexamos moi axiña. Nada, bueno, outro para Yolanda, que tamén anda por aquí. iso, un bico moi grande para todas e todos. Apertas, que vaya ben. Adeus.